Este plan Reacon tiña tres liñas de inversión, unha de rehabilitación de equipamentos e dotacións, outra para construción e unha terceira para recuperación do espacio público. Mos, a súa alcaldesa, o seu goberno, decidiron presentar un proxecto para a liña de rehabilitación de espacios públicos e presentaron un proxecto de reforma integral da Biblioteca Municipal e dos xulgados na Porteliña. Ten un orzamento total de máis de 481.000 euros. A Deputación vai aportar 361.000 e o Concello de Mos 120.000. Este edificio precisaba, non, de cambios que primeiro fixeran que fora máis accesible, que tivera parámetros de rehabilitación, que tamén que fora un edificio sostible seguindo os principios e os obxectivos da Axenda 2030. O xulgado biblioteca que se fixo na década dos 80 pois vai a sufrir unha transformación extraordinaria. A arquitecta pois é unha mosense con moito talento, Fanny Grandal, e bueno, pois a verdade é que aproveitamos ademais o talento de Fanny e o recordo de María Madalena. María Madalena, que é a poetisa do Val da Louriña, e entón decidimos poñerlle ese nombre. E é precioso poder, cando rematemos a obra, presidenta, e a inauguremos, ter o recordo para sempre de María Madalena Domínguez, que é a nosa poetisa. Poñerlle nomes de mulleres ás edificacións, recuperar os seus nomes, deixar que queden para a historia, é un elemento fundamental para traballar por a igualdade. Eu teño clarísimo que ten que ser unha das partes importantes da Axenda da Igualdade, recuperar os seus nomes, non?